Ferrol, 1916. Cinco duros pagabamos de aluguer. Era un terceiro andar, ben folgado. Pola parte de atrás daba para o campiño e por diante para a rúa San Francisco. No segundo vivía a miña tía avoa. Tiña unha peza cheia de paxaros disecados, que só abría os días de festa, para que os nenos disfrutásemos nela. Aínda vivía a miña mai e todos os meus irmáns vivían, e enfrente traballaba o señor Pedro, o tanoeiro, e a grande tenda de afeitos navais mantiña o seu trafego. Na casa tiñamos pombas e, por suposto, un grande gato mouro. E o meu pai era novo aínda, e no mar, no mundo cada día descubría eu unha illa. Vía o mar na miña fiestra e chegaban cornetas da mariña, e baixaba os degradaos dúas veces ao día para ir á escola, e dúas veces rubíaos de volta. As mulleres entón usaban capa e corsé e íamos á aldea en coche de cabalos, e a rúa estaba ateigada de pregóns de sardiñas e de ingleses que vendían biblias. Eu tiña un pacto con Deus, que ninguén dos meus morrería, e o pacto era observado, e eu confiaba na perennidade do pacto. Todo isto fica tan lonxe, que a duro poida aínda lembralo, esqueceríao dentro de pouco tempo, e non escrevese estes versos.